Aquí di que Mackley Green sufriu unha seria lesión no terceiro metacarpio da man esquerda. Creo que daremos cunha solución. Contactei co manager de Ernie Roman. Ten un combate en Roma esta semana. Foi a California e agora pesa 20 kilos máis. Púxenme en contacto con todos os rivais posibles. Todos digo mesmo, 5 semanas e pouco tempo para poñerse en forma. O único que podo dicir é que son un bo promotor. Teño organizado combates en todo o país, en todo o mundo, e partín o cu nesta cadeira. Pero non sei que diaño facer agora. Dígame, Rocky, ten alguén que o represente, algún manager? Rocky, teño unha proposición que facerlle respecto de... Non me entende, Rocky. A miña proposición é esta. Estaría interesado en combater con Apollo Creed polo Campeonato Mundial dos Pesados. Apollo viu no pelexear. E gustoulle. Quere pelexear con vostede. Rocky, cree vostede que América é a terra das oportunidades? Apollo Creed tamén. E vaino demostrar dándolle a oportunidade a un descoñecido de gañar o título. E ese descoñecido é vostede. Elixiu no Rocky. Rocky é a ocasión da súa vida. Non na deixe pasar. Iso non ten importancia. Seguro que nos vas dar un bo espectáculo. Intenta descansar un pouco, fillo. Boas noites.